precisamente para celebrar esa ledicia que para nós os populares supón que os galegos depositasen a súa confianza nas nosas mans, nos nosos proxectos. A vindeira semana, concretamente, como acabamos de ver nese cartel que representa ese para nós acto festivo, a vindeira semana, o sábado, día 26, celebraremos en Silleda unha gran festa. Temos que decir que este acto vai a ser un acto no que se vai a congregar a máis de 15.000 persoas. Será toda unha festa para agradecer o traballo e a fidelidade da nosa militancia, o traballo e a fidelidade da militancia do Partido Popular de Galicia. Trátase dunha festa que se enfoca desde o Partido Popular de Galicia para o Partido Popular de Galicia. Vai a ser un acto na que todos os populares disfrutaremos xuntos dunha xornada na que o noso partido vai a homenaxear as súas bases, os auténticos protagonistas da política do noso partido. Por iso entendemos que debemos facer protagonistas aos que neste ano histórico para o Partido Popular de Galicia, en que derrotamos a Zapatero e a José Blanco a través do bipartito, digo, aos que fixeron posible que eso sucedese. Porque non esquecemos que xunto con Feijóo e co partido, os actores desa victoria que permitiron precisamente que esa victoria se acadase, quen actuou como altofalantes, levando a voz do partido a todos os rincóns de Galicia, son os nosos militantes, os militantes do Partido Popular de Galicia. Creo que tamén é necesario indicar que, por suposto, a esta festa, a estos festexos, vai asistir o noso presidente en Galicia, o presidente do Partido Popular de Galicia, Alberto Núñez Feijóo. Tamén asistirá o presidente do Partido Popular a nivel nacional, Mariano Rajoy, militante do Partido Popular de Galicia, e indiscutiblemente o secretario xeral do Partido Popular de Galicia,
Alfonso Rueda. Estarán os demais presidentes provinciais das 4 provincias galegas. Todos eles van a estar ali, van a concurrir a esta festa común para mostrar personal e directamente o seu agradecemento á infantería popular de Galicia. Silleda vai a ser o punto de encontro da gran familia do Partido Popular de Galicia, que vai a seguir unida frente ás divisións dos outros partidos. Nós, o Partido Popular de Galicia, celebraremos en Silleda un acto para festexar as últimas victorias electorais que lle devolveron a ilusión a Galicia. E en Silleda vamos precisamente a mostrar a forza e o músculo que ten o noso partido, donde van a asistir máis de 15.000 persoas, precisamente para agradecerlles a eles, aos nosos militantes, os éxitos electorales acadados durante este ano